As accións que xa se estaban a desenvolver véñense sumar numerosos cursos que amplían o programa de dinamización social dos maiores de Ribeira. Como novidades destacan o obradoiro de musicoterapia impartido pola soprano Esperanza Mara, o curso de poda a cargo de Carmen Freire ou o taller de autocoidado da imaxe persoal, do que xa se realizou unha experiencia piloto con gran acollida. Outra novedade que introducimos, que ademais así non lo demandaron as entidades de clubes de xubilado, de persoas maiores e de xubilados, e que ademais fixemos un programa piloto, unha primeira experiencia en colaboración ca Academia Llara, e a verdad que gustou moitísimo e queremos facer o primeiro dentro deste programa. E sería un obradoiro de autocuidado da imaxe personal, non? Tamén a idea é distribuílo por parroquias. A demanda dos usuarios levou o Concello a programar tamén un curso de patchwork que se impartirá nas aulas da Rúa Cristóbal Colón todos os luns entre o 3 de abril e o 26 de xuño. Como en anos anteriores, o Concello desenvolverá tamén diversas accións formativas en colaboración coa Escola Galega de Saúde, entre as que destacan os obradoiros de primeiros auxilios. Van a ser dous obradoiros de primeiros auxilios, un de problemas de conducta e accións de novas tecnoloxías na adolescencia, unha de escola de maiores, de alimentación, hidratación e nutrición, que ven a complementar o noso de saúde que temos tamén coa profesora Ana Crujeiras, un de enfermedade de reumatoloxía e xestión da dor e un de resolución de conflitos. Os interesados en obter máis información sobre datas e lugares de celebración, posto que se desenvolverán en todas as parroquias, deben dirixirse ao Departamento de Servizos Sociais, onde tamén poderán inscribirse nas actividades que desexen.